Esas son eu, rompendo unha e outra vez as escadas. Nun mundo posible separado sempre pola idade. A teima é a bondade íntima de voar. No alto da miña casa, alto. E por cima un país nas nubes lidiando co sol difícil do norte, que sempre se rende ás cadoupas do mar. E esquece ficar para que ser, para que ser. E ficaremos sós, mar e silencio, cando a noite me veña desvendar con amor proteído e demorado. Estes ollos que ollaron tanto nada, as folle que caíron no meu pé, serán pisadas e a ausencia cumprirá o seu oráculo. Cando a noite sexa o fundo, cando o mesmo mar a noite, e o silencio digna a última palabra. Lánguidas, brétemas, casas, do inverno pesan, fervites de medo. Flores ausentes, perfume do olvido, cantan dende outros momentos, onde respira a nostalgia. O medo, diante da escura ventanela, reflexa o incompleto presente. Pombas retumbantes, perfilan a luz da intimidade, perante o sol oblicuo, un cali, brillando o sol perdido, recolle un canto lento, mediador de luces, xogando a insinuar futuros, retumban os fulgores dos ensoños que non foron soñados, senón queridos polo desexo mesmo da súa ausencia.